Ai, eu sei de un país, ten os cores da melancía. Ai, el está en xenocidio, o país é Palestina. Ai, eu sei de un país. Aí hai unha mina, está moi lonxe de aquí. Ese país é a China. a China. E goberna Donald Trump. E hai moitos bandidos. A min non me gusta nada este país. Estados Unidos. Aquí neste país goberna Putin. E agora mesmo está en luita. Este é un país moi grande. Este país é a Rusia. Rusia. Aí está o Amazonas. E hai algún mandril. É moi bo no fútbol. Este país é Brasil. Brasil.